Son Luís Fernández Godiña, candidato do Partido Socialista á Alcaldía de A Rúa. Ao longo desta legislatura pois renovamos determinadas infraestructuras dentro do noso concello, unha delas na que estamos, que é a calle Dr. Vila, unha das calles máis emblemáticas do Ayuntamento, e que foi motivada fundamentalmente para potenciar o comercio e a actividade comercial dentro do noso concello. Así mesmo tamén remodelamos determinadas rúas do pobo. Así mesmo tamén remodelamos a que temos a nosa espalda, que é a estación do ferrocarril, un edificio emblemático dentro do noso concello pola importancia que tuvo no seu desenvolvemento pois este medio de comunicación, alrededor do cual pois foi crecendo e desenvolvéndose o que conocemos actualmente como a Rúa. Esta restauración nos permitiu recobrar a súa configuración inicial, restaurando a pedra que, como vedes, hasta este momento estaba oculta. Un dos obxectivos do Concello foi o cuidado e a defensa do medio ambiente. Eso levounos a solicitar, en este caso da Confederación, a actuación na que nos atopamos, que non é ni máis ni menos que conseguir abrir o río hacia o pueblo para que a xente que por aquí pasea poda disfrutar da tranquilidade e paz que dá pasear xunto a un maravilloso espacio como este do río Sil. Con eso conseguimos facer esta senda peatonal que é utilizada por moitísimos veciños todos os días. Todas as propostas que levamos no noso programa para estas futuras eleccións atópase o que chamamos a humanización da calle Campo Grande, que consiste, na que nos atopamos, e que consiste fundamentalmente en convertir este tramo, que en este momento é unha carretera antigua nacional 120, en unha zona de expansión, en unha zona integrada no que é o entorno do A construción dun centro de saúde novo é un dos obxectivos prioritarios que nos marcamos para a próxima legislatura. Si ben é certo que nos últimos anos desta legislatura que rematamos xa estuvemos en contacto cos donos e propietarios dos terrenos, conseguimos chegar a acordos con eles e solamente nos queda agora poñelos a disposición da Consellería para iniciar cuanto antes a construción de, como dicíamos, deste tan ansiado e necesario centro de saúde.